Ola, alumnado de cuarto da ESO. Imos facer un screencast onde vamos a ver como collemos unha serie de datos, os colocamos nunha táboa de OpenOffice Calc e bueno, facemos unhas contas con eles. O primeiro vamos ir á web do IGE, prememos IGE en calquera buscador. O primeiro que aparece pois é o Instituto Galego de Estatística. Entrando na web do IGE vemos que aquí na parte esquerda aparecen un montón de bases de datos. Entre elas, pois, por exemplo, vamos ir a poboación. Dentro de poboación prememos en nacementos e dentro de nacementos vamos a coller nacementos de segunda idade da nai. Vamos a ver que idade tiñan as nais cando tuveron o seu fillo. Aí, bueno, podemos escoller calquera ano. Vamos ir ao último ano, o ano 2011, e vamos a coller todas as posibles idades para que nos diga de cada idade cantas nais había con esa idade, non? Seleccionar todos, premo aquí neste botón, seleccionar todo, e selecciono todas as idades para que nos diga, insisto, cantas nais había en cada idade. E despois aquí podería separar por provincias, pero bueno, non me vai interesar. Vou a poñer Galicia para que me poña xa os datos unidos, non toda Galicia, non por provincias. Premo en ver táboa de datos e aquí está a táboa de datos. Menos de 15 anos había dúas nais, eu que sei, con 26 anos había 617 nais. A maior número de nais era con 34 anos, vedes? É a moda, non? Neste caso. Ben, o que fago é situarme na última fila. Premo no rato, arrastro, selecciono todos estes datos, todos estes rastros, doulle o botón dereito copiar, ou ben control C, copiar, e abro o OpenOffice Calc, e digolle pegar, control V ou botón dereito, pegar. Ben, e aí están todos os datos. Entón, fixadevos que teño un pequeno problema porque aquí pon 15 anos. Entonces o OpenOffice Calc pensa que isto é unha palabra, non é un número, non é un número 15. Despois vou a querer, para calcular a media, vou querer usar o número 15. Así que casi antes de nada vou a inserir unha columna antes e crear aquí unha columna que poña 15, 16, 17 e non 15 anos, que non aparecen esas palabras, non? Entonces, para iso é tan doado como o seguinte: premo o 15 nunha, o 16 na seguinte, e seleccionando 15 e 16 uso un botón fantástico, casi máxico, que teñen as follas de cálculo, que é este botonciño negro de aquí abaixo. Entón, seleccionando 15 e 16, agarro este botón, arrastro e el xa me vai poñendo números correlativos, non? Ata 50. Bueno, aquí era 50 e máis. Vamos a supoñer que teñen estas 6 nais que tiñan 50 anos. Igual algunha tiña 51 ou 52, pero vamos a deixar en 50. Vale, entonces, bueno, e este menos de 15 vamos a poñer tamén que eran 14, porque non creo que tuveran moito menos de 14 estas dúas nais que no ano 2011 tuveron fillos con 14 anos, ou bueno, con menos de 15 anos. Mirade, a columna B casi a vou eliminar. Poñome encima dela, botón dereito, eliminar columnas. Ben, entón xa teño aquí. Estes son os anos. Xe subí, verdad? Estes son, bueno, aquí teño o total, pero bueno, vou a borrar ese total. Suprimo e digo aceptar. Ben, aquí entonces sería o número de persoas que teñen estes anos. Dúas nais con 14 anos, 6 nais con 15 anos, 19 nais con 16. Entón, isto chamase F sub I ou frecuencia absoluta. Ben, aquí vou a colocar H sub I, que sería frecuencia relativa. Aquí H mayúscula sub I, que sería frecuencia acumulada. E aquí X sub I menos a media elevado ao cuadrado. Moi ben. Entón, para colocar H sub I, sabedes que esta cela dividido entre o total. Aquí teníamos que poñer esta dividido entre o total, non? Bueno, para iso, o primeiro vou escribir o total, que, bueno, ainda que xa o tiña ali, pois quero ensinarvos como se fai, para que vexades que é doado. Vámoslo poñer abaixo de todo o total. Entón, simplemente me sitúo na celda na que quero colocar, doulle ao botón igual, que sabedes que está encima do cero, mayúsculas cero, é o igual, e despois escribo suma, abro paréntese, pincho no último e arrastro todo o que quero sumar.
xa está. Cando unha vez que o seleccionei, pecho o paréntese e doulle enter. E xa me pon aí a suma. 21.486 nenos ou nenas que naceron no ano 2011. Ben, entón agora aquí H subí, pois o que lle vou a decir aquí é que quero que isto sexa igual, outra vez doulle igual, mayúsculas 0, o que está encima do 0 é igual a esta celda que teño ao lado, abonda con facer un clic sobre ela, clic, chámase B3 porque vedes que está na columna B na fila 3, ¿no? Igual a esta celda dividido entre o número aquel que tiña, ¿no? Que era 21.486. 21.486. Doulle a enter e me sale o número. Por certo, un número pequenísimo. Isto quere decir 9,3 por 10 elevado a menos 5, O sea, 0,00009. Ben, se eu agora selecciono a cela e agarro este cuadradiño negro que teño aquí abaixo, vou a facelo unha sola vez. Clic. Se me sitúo nesta nova, fixadevos a fórmula igual a B4, que é a que está ao lado, entre a suma, e se estiro outra vez, esta é igual a B5 entre a suma, o sea, xusto o que eu quero facer. Así que estiro sin máis, agarro por aí e estiro todo. E aí teño as frecuencias relativas, que se vedes están en tanto por un, pois, por exemplo, isto sería o 4% das nais tiñan 28 anos, o 8,16% das nais tiñan 32 anos, o 1% das nais tiñan 41 anos, etc. ¿no? Ben, pois hasta aquí isto está así. Ben, para colocar as frecuencias acumuladas, vou a intentar facer unha fórmula que non me obligue a andar escribindo en cada celda a correspondente suma, porque vamos a ver, na primeira sería igual, premo o botón igual, mayúsculas 0, a este que está ao lado, doulle a enter, pompa. Ahora aquí sería igual a primeira máis, premo o botón máis, a segunda e doulle a enter. Aquí sería igual a primeira máis a segunda máis a terceira e doulle a enter. Pero claro, isto vai me levar un cachiño ainda a escribilo, entón é mellor escribir unha fórmula que sería, neste caso, igual a suma, pois abro paréntese, da primeira hasta a cela na que eu estou, e pecho paréntese e doulle a enter. Ben, desta maneira, vedes, igual a suma desde a C3 hasta a C6. O problema é que se eu agora estiro esta fórmula, a seguinte celda sumaríame da C4 a C7, pero eu quero que sempre empece na C3. E aquí sexa hasta C7, aquí sexa hasta C8, aquí sexa hasta C9, pero sempre empece na C3. Bueno, para iso, o que teño que facer é na fórmula esta, poñer un dólar antes do C e un dólar antes do 3. Esa é a maneira, o dólar é mayúsculas 4, un dólar antes do C e un dólar antes do 3. Entonces, bueno, vedes que escribo ali naquela xanela. É o mesmo usar esta xanela que escribir directamente aquí, Todo o que aparece aquí tamén aparece ali arriba. Vale, entón está igual a suma dólar C dólar 3 hasta C6. Escrita desta maneira a fórmula, vou borrar esta que non me interesa. Escrita desta maneira a fórmula igual a suma dólar C dólar 3 hasta C6. Se eu arrastro, vai a coller da C3 a C7. Arrastro e pois paro nunha calquera da C3 hasta C na que eu estou, a 18, vale? Ben, pois sigo arrastrando hasta o final. Ben, e estas as frecuencias acumuladas que fixade, pois está ben calculado porque ao final sumas todas e canto lle dá? 1, que é o que tiña que dar. Moi ben. Bueno, pois con isto xa podo, fixándome nas frecuencias relativas, podo calcular as cuartís e as medianas. E tamén podo calcular a media. Bueno, vamos alá. Entonces, primeiro, empezamos cos cuartís. Q1 sería o cuartil inferior, que é onde sacado o 25%. Fixadevos, aquí isto hai que lelo tanto por 1%, 2%, 7%. Estas serían as relativas e está aquí as acumuladas. Vamos a ver, nas acumuladas, fixadevos, aquí, xusto aquí, sacado o 25%. Pero bueno, se supera o 25%, que é o que a mí me interesa, con 29 anos. Así que con 29 anos, unha nai que teña un fillo con 29 anos ten que saber que o 25% das nais teñen fillos máis novas que ela
e o 75% das nais teñen fillos máis vellas que ela, por lo tanto ela está no primeiro cuartil ou no centil 25. E iso quere dicir que o 25% das nais son máis novas que ela. O segundo cuartil ou mediana é o punto onde se supera o 50%, que sería aos 33 anos, vedes? Isto quere decir que unha nai que teña un fillo con 33 anos ten que saber que exactamente a metade das nais teñen fillos máis novas e outra metade teñen fillos máis vellas. O 50% son máis novas e o 50% son máis vellas, non? O 50% son valores inferiores e o 50% son valores superiores. Cuartil superior, o cuartil superior é onde se supera o 75%, que xa vedes que son 36 anos, non? 36 anos. Bueno, xa teño os cuartís. Ahora vou a calcular a media. Bueno, para calcular a media vou escribir media aquí máis atrás porque vou a calcular nesta celda. Para iso poño igual e vou a facer a fórmula. Sería este valor por, o pone o asterisco. Vedes a tecla o asterisco que tedes ali á dereita? Por este valor máis este por este máis este por este máis. E non vai levar un tempiño a escribir isto, A verdad que é un pouco lioso, pero é a maneira de facer a media ponderada. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bueno, hai que ter un poquinho de paciencia e xa logo acabo. Vamos aos 41 anos, 42 anos. Ben, e aí acabei. Doulle enter e sale a media 32 con 46 anos de media. Moi ben, pois coa media agora podo calcular as desviacións respecto da media e elevalas ao cuadrado para facer esta columna que despois me deixe calcular a varianza. De acordo? Entón, para iso escribo aquí igual e agora escribo a fórmula que teño aí arriba. Abro un paréntese, poño este valor que está aquí, que cando estire na fórmula me vai ir cambiando, menos, e agora claro, este valor que está aquí, pero cando estire a fórmula co botonciño, co cuadradiño negro, tamén me vai ir cambiando, e eu non quero que me cambie, quero que sempre me sinale a cela H15. Entón, para iso, pois teño que poñer $H, $15. $H, $15. De acordo? Que é esta cela. Pecho paréntesis e doulle a... eleva ao cuadrado. Elevar ao cuadrado é o acento circunflexo que está aí á dereita do P. Vedelo no teclado? Aí á dereita do P hai que dar mayúsculas e despois poñer o 2. Vedes? Ben, e aí está o valor 14 anos menos o media 32 anos elevado ao cuadrado. Collo isto, arrastro e xa me pon todas as desviacións respecto da media. E agora xa estou en condicións de calcular entón a varianza, que sería igual a este valor por, co asterisco, a súa frecuencia relativa máis este pola frecuencia relativa máis, bueno, outra vez é un pouco lioso, pero enseguida acabades. Así facedes gimnasia de dedos.
ou que? Hai que ter cuidado de non equivocarse, que senón van a salir mal os datos. Aí, metín a pata, repetín 2 veces, vedes o 19, non, quero poñer o 20 por este máis este por este máis este por este máis este por este máis. Así tamén practicades como se calcula, que despois no examen habedes ter que calcular coa calculadora algunha destas medidas, medias e varianzas. Máis este por este. Xa estamos acabando, puxen un máis que xa non teña que poñer. Moi ben, rematamos. Enter e nos sale a varianza. E agora debaixo da varianza escribimos a desviación típica. Que sería a raíz cuadrada da varianza. Simplemente teño que escribir igual, outra vez, mayúsculas 0, igual, raíz, abro paréntesis, pico na celda de arriba, pecho paréntesis e dou a enter e me sale aí xa o valor. Vedes? Bueno, que máis? Que máis? Bueno, pois vamos a ver. Temos a media, temos a mediana, que é o cuartil mediana. Faltaríanos poñer a moda, pero a moda simplemente é o valor que máis frecuencia ten, o sea, a idade máis frecuente, que xa vedes aquí que con un 8,45% ou con 1800 nais son 34 anos. 34 anos. Vale. A media tamén son anos, e a varianza anos ao cuadrado, e a desviación típica anos. Vale. Entonces media, mediana, moda, varianza, desviación típica, e faltaríame o rango. O rango poñemos aquí igual ao valor máis grande, que é o 50, menos, premedes a tecla menos, o 14, enter. Moi ben, 36 anos tamén. Bueno, pois xa temos media, mediana, moda, cuartil inferior e superior, varianza e desviación típica. Están todas as medidas. Ahora vou a facer un gráfico. Para iso, atención, seleccionamos os valores, ¿sí? Prememos o botón control, mantémolo premido, e seleccionamos, bueno, pois vamos a seleccionar as frecuencias absolutas. Moi ben. Entón, agora damoslle a botón de gráfico e me suxire facer un gráfico que non está ben, porque non sabe que a primeira columna son os datos. Entón temos que dar a seguinte e decir que a primeira columna é unha etiqueta, son os datos. Moi ben, entón a ver agora como está. Agora sí que xa está ben, non? 14, 15 anos, tal. Vedes? Vedes como está desplazado lixeiramente hacia a dereita, ten unha certa asimetría cara á dereita, que leva a que haxa máis valores á esquerda da moda que á dereita da moda, non? A moda é o valor máis alto, 34 anos. Ben, pois temos este é o número de mulleres, non? Esta que pon aquí columna B non me gusta, é unha lenda que quero que desaparezca. Entón damos o seguinte, os rangos de datos están ben, damos o seguinte e quitamos, desclicamos o demostrar lenda para que desaparezca, xa desapareceu, e poñemos un título que serían idade da nai no nacemento do fillo, cal é a idade da nai, e xa automáticamente me pon ali tal. Podemos poñer título aos eixes, o eixe X son anos da nai
e o eixe aí son un número de nais, non? Nais. A ver como aparece. Si, pon aquí nais, védelo, e aquí anos. Entón daríamos ya a finalizar. Finalizar e aí queda. Si fago un clic fora e despois xa podo coller, premendo sobre ela, collo como un elemento, como unha imaxe calquera, non? Podo reducila, podo ampliala. Si amplío xa vedes que os números xa se colocan todos dereitos, o que pasa que está un pouco mal. Incluso se amplío máis, pois os números xa, esta gráfica xa vai tendo un xeito, non? Xa se pare, está bastante bonita xa. Vale, bueno, pois isto é o que quero que fagades. Facédelo, cargádelo na aula virtual, o sea, isto ahora gardádelo, decides ficheiro guardar como, gardádelo na parte do vos ordenador que vos dea a gana, e despois cargádelo na aula virtual premendo en examinar. Vale? Bueno, pois máis nada. Veña.